E vamos a lervos unha manchea de bicos. Cati ten unha caixiña chea de bicos e un gran sorriso. Cando vai para o colexio sempre leva algún na súa bolsa do almorzo. E a súa nai, ao despedirse, sempre lle dá algún máis. Ela sabe que moito tempo o que bota na escola. Todos os seus bicos son doces, saben a morodo, a vainilla, a chocolate, e cando ás veces o sorriso desaparece da súa cara, Cati mete a man na bolsa e o sorriso volve grande. Cati ten moitos amigos, un deles chámase César. César sempre choraba cando marchaba a súa nai, pero Cati díxolle un día: "Queres un bico de vainilla?" A César paráronlle as bágoas ao escoitala e senteu unha caloriña donde na súa cara que acababa nun sonoro muá, e así foi como César deixou de chorar. Pero con Diego é diferente, é un guerreante, sempre dá couces e cando quere algo, cólleo sen máis. Non importa que o teña Alicia ou Xoán, nin sequera forte do Nicolás. Por iso, moitas veces, hai choros na clase, e mentres a mestra berra con Diego, Cati achégase devagariño e dille: "Queres un bico?" E sempre ocorre o mesmo, as bágoas deixan de sair. É como se dixese unhas palabras máxicas. Unha mañá, Diego foi cara a ela, deulle un empurrón e deitouna no chan, e tamén a súa bolsa do almorzo. "Es unha parva", díxolle, e foise a correr. Cati choraba sentada no chan. As bágoas caían polas súas meixelas como pingas de rexil. Pero César decatouse, tamén Xoán, Alicia, Alfredo e Nicolás, e furon xunto de ela. "Queres un bico de...?" Cati parou de chorar. Sinteu a calor morna dos seus bicos e pasando as mans pola cara dixo: "Que ben, unha manchea de bicos." Todos estaban ledos, todo agás Diego que se virou. E estaba só. Era como se estivese perdido no medio dun bosque oscuro e sinteuse moi triste. Foi dun lado a outro sen saber que facer. Entón respirou forte e achegouse en gardiño case na punta dos pés. Sentou no chan, preto, moi preto de Cati, e díxolle ao oído, como nun murmurio: "Perdoasme?" E deulle un bico. Cati sorriu e dixo: "O teu sábeme a caramelo." E Diego arrubiou. A mestra achegouse, xa non estaba enfadada, e tiña ganas de cantar e de contarlles historias desas longas que ela contaba cando estaban moi caladiños. Aquela mañán ía o sol, Cati sentía feliz. Tiña moita sorte, moitos amigos, unha caixiña chea de bicos e un gran sorriso. Cati era rica, pero que moi rica. E aquí rematamos con unha marcha de bicos.